Pasado sábado, ao rayar do primeiro día da semana, María Magdalena e a outra María foran ao sepulcro. E eis que de repente houve un grande terremoto. O anjo do Señor desceu do céu, removeu a pedra e dixe ás mulleres: non temáis, sei que procurai Jesús, o crucificado. Está aquí, resucitó. Está aquí.